Organiza Concello de Meaño. Benvidos familia, xantar popular, hinchables para os nenos, música. Hoxe temos de todo aquí no Muiño de Lores, en Meaño, onde se celebra o 19º aniversario da Festa dos Muiños. Hoxe non podíamos faltar a este evento e de festa en festa, como sempre, está aquí para emitir e para gravar todo o que temos por aquí. Xa sabedes que se queredes que vayamos a gravar a vosa verbena ou a vosa romaría, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Sin máis, vamos a celebrar este cumpleanos, 19 anos, que xa é un rapaz criado esta festa. Got time to listen. I'm infected by a funky disposition. Let me take it out, what? Que viva la festa en festa. Better get up on the floor and get to moving. Oh yeah. Can you feel the funk? Yeah. Can you feel the funk? Yeah. Say 1, 2 times and I feel the funk. Yeah. Can you feel the funk? Yeah. Can you feel the funk? Gracias, está todo vacío, pero bueno, claro, de bo proveito nada que non hai comida. Nada, la comida de más tarde, Pero bueno, estamos ya llenos de empanadiña, Sí, ya estamos bien. Ay, ¿cómo que no? Lo que falta es el agua. El agua, pues será por agua aquí en el río. Vamos a arrimar por aquí al señor. ¿Cómo andamos, caballero? Bien, bien, de lujo. Hoy para disfrutar del domingo, sombra, río... Y el día tenéis todo, el día tenéis... Oh, esto nos acompaña, Noto yo que tiene usted acento como de Orense, Lugo, ¿no? No, ¿cómo quiere que te hable mi arma? ¿Mi arma? ¿Mi arma qué pasa, Guillo? Bueno, aquí estamos con el ceño, que acaba de llegar... Elías, el profeta. Vexo que supemos aproveitar o domingo. Son 19 anos, é un rapaz criado. Sí, pero no. 9 anos e moi ben aproveitados. Ben aproveitados. Hombre, Eu vexo que a xente está cómoda, cómoda é todo moi ben. A ver. Escoite, no. Agora non poña a man. Hai que protestar que está o alcalde. Non importa, non teño fame, como invento, hai moita empanada e pan, sobra. Empanada e pan, falta agua. Falta agua. Vexo que lle meteron a cala para mirar o aceite. Ese é para que non perda o alcohol. É para que non perda o alcohol. Perde o alcohol, Porque se evapora, non? Claro, lógico. Bueno, usted sabe do que falo, verdad? Sí, señor. Buenas, que tal por aquí, familia? Como andamos? Fala con ela. Falou? Fala con ela. Falo con ela. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Entonces casi falaré con él. Joder, Bueno, agora non mintas que contas palabras. Dime, ¿qué tal na festa? Moi ben, fantástico, vamos. Sodes asiduos por aquí? Sí, solemos vir todos los anos, pero bueno, hai un par de anos que faltamos. Este ano, sabe, como vamos de cabeza, vamos. De cabeza, dalo todo. Sí, Moi ben, pois a disfrutar da festa do Muiño, familia. Bo proveito. Que tal? Como andamos por aquí? Moi ben, moi contentos de estar aquí outro ano máis. Sí, a verdad que hoxe estase de lujo, sombra, río... Maravilla, sombra, río, non se pode pedir máis. Anda que non, como vemos hoxe a festa? Sodes asiduos a festa do Muiño? Meus sogros levan vindo non sei cantos anos. Os sogros me imagino que son aqueles da esquina que están ali caladiños. Os que invitan... Non é o sogro, non, por botaronlle a culpa, pero el non era, Que non se diga que o tipo non cumple. Agua. Home. Mandarlle un saludiño de festa en festa, polo menos. Un saludo. Aí estamos. Moitas gracias. Non podemos protestar que temos o río a 5 metros. Bueno, pero non temos carrexóns para levar a agua. Vou por caldeiros. Qué bonita la bachata.
palmas, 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 palmas. Hoy estamos de fiesta, alegría, vámonos. Amarte como te amo es complicado, pero pensar como te pienso es un pecado. Estamos aquí co dúo Prisma, se non me equivoco. Claro que sí, así non te equivocas en nada. Aparte xo dice a camiseta, creo, non está. Non te equivocas. Sí, perdón, foi fallo meu. É que teño poucas diotrías. As viñas por detrás. Que isto serio? Igual dormí un pouco. Pasa a miña, a min todo Dios me ve cara de can, eu son un amor de persona, pero... Pois eu tamén, Pois somos dous, Bueno, mira. Que perfiles, por favor. Por aquí, que tal, caballero? Todo bien, todo bien. Todo bien, xa empezamos campanada. No, ahora vamos ao pulpo. E agora vamos ao pulpo. Fixemos o precalentamiento e agora vamos ao ejercicio de fuerza. A lo importante. Moi boas amigos de Festa en Festa, estamos con Carlos Vieitez, alcalde do excelentísimo Concello de Meaño, que nos vai a contar un pouquiño a festa do Muiño, daqui o Muiño de Lores. Un ano máis estamos aquí celebrando cos veciños, amigos e familiares a 19ª edición da Festa dos Muiños de Lores. Orixinouse inicialmente a partir dos veciños e foi crecendo e este ano estamos en 330 personas, que é un poquinho a capacidade que temos para este espacio. É unha área recreativa do Muiño de Lores que concretamente hai 2 anos conectamos coa zona de mar, conectamos a ruta dos Pasales coa ruta dos Muiños de Lores, unha senda ao lado do río de 5 kilómetros. Moi ben, vexo que 330 personas para comer, polo que me pasei pola festa, vin que todo o mundo está contento, isto non vende agora, verdad? No, isto, como repetimos, vende anos anteriores. Este ano tivemos unha pequena dificultade aquí co tema do catering, que empezamos un pelín máis tarde, pero bueno, o sitio, a contorna é maravilloso, o ambiente moi agradable, temos diferentes actuacións ao longo do día, concretamente ás 6 temos a Requinta da Laxeira, ahora temos o dúo Prisma, ás 12 tivemos outro tipo de actuación. Eu creo que é un domingo para pasar entre amigos e familiares nunha contorna moi bonita. A verdad que o Muiño de Lores invita hoxe domingo a pasar un domingo en familia, a pasar un domingo á sombra, onde ao río, playa fluvial que temos por aquí, música, comida, hai de todo. Sí, efectivamente de todo. Temos ocio, temos comida e temos música. É unha parte de cultura, incluso se pode decir de historia. É unha parte de historia e de cultura tamén. Moi ben, pois moitas gracias por atendernos, a disfrutar da festa, bo proveito e como a outro a disfrutar, ainda que non sea só de anfitrión. Moitísimas gracias a vos. ¿Qué pasa aí? Hola, guapo. Ai, Dios, guapo chamoume. Que mentireira me saliu, Estamos esperando demasiado, pero que é isto? No, xa está todo en marcha. Xa está todo. Xa lo dixo. Díxome un señor de barbas que está. Belén Esteban. Belén Esteban, no, home. Belén Esteban, no. Eso non come pulpo. Esa como que lle den. Que viva de festa en festa. Eu a verdad que disfrutando da festa. Vou mir pegar un chapuzón ao río, non hai patos. Que tal estaba o pulpo? O pulpo estaba ben. O pulpo estaba ben.
Bueno, pois o vexo guapísima. E non é por peloteo, Non é por peloteo. Tranquilo que agora, mira, se fora hai 40 anos estaría un pouco mosca, pero agora sei que non a vas a levar, que eres máis xoven que ela Bueno, eu son da opinión de que a fruta madura é máis dulciña, Bueno, sí, sí, tens razón. Que tal, disfrutando hoxe da festa do Muiño? A mí me encanta, venimos todos los años. É que a verdad que para pasar o domingo aquí á sombra, á beira dun río, con comida, con música... Es un lugar precioso. Bueno, nosotros somos de aquí, Ai, son de aquí da zona. A ver, yo soy de aquí, mi marido es de Simes y vivimos en Simes. Entonces son máis casiduos aquí á festa. Y venimos también a otra fiesta que hacen los de la... Eso é bo, tamén se forra. De la Asociación de Lores, que le llaman la subida armenteira. Lo que pasa es que desde que fue del COVID no la volvieron a hacer. Es una pena. Pero o COVID ahora xa hai que tiralo para o lado. Eso xa quedou no pasado. ¿Verdad? Bueno, así la gente está desmadrada por salir, No diga... Ahora es lo que yo pienso, porque a mí me pasa. Tamén se desmadrou? A mí me encanta salir. A mí Pois la marcha... Eso é bo, hai no que pasar ben e hai que disfrutar da Creo festa. que si tuviera 18 años iba a la ruta del bacalao a Valencia. Moi ben, estamos aquí con Salva, que disfrutando da festa do Muiño. Home, hai que disfrutar, estamos agora co pulpo e vamos, de pulpo pa diante. O sea, todo que veña é bo. E despois nunca irá un chapuzón no río? Pode ser, algún máis que outro ha de facer falta, pero... Eso depende máis do viño que do pulpo. Eso depende máis do viño que do pulpo, sí, eso é verdade, eso é verdade. Moi ben, que eres daqui, da zona, ti? Eu son de Xil, da parroquia de Xil, do concello, da parroquia de Xil. Sí, sí, sí. Eres veciño. Forofo da festa. Correcto, sí, veciño. Fallas, ¿no? Bueno, se te digo a verdade, é o primeiro ano que veño. Moi mal me vendeches a moto ahora. No, son do que é daqui do concello, pero é o primeiro ano, hai que ser sinceros, non se pode mentir. Moi ben, familia, despois de dar unha pequena volta por aquí, pola festa do Muiño, vamos a picar algo, vamos a descansar e despois volvemos pola tarde co concerto de A Requinta da Laxeira. Boas tardes, familia. Organiza Concello de Meaño. Somos a Requinta da Laxeira. Se casar unha solteira xa non se casa ninguna. Miña nai e meu pai que non van a casa dormindo. Miña nai e meu pai que van a casa dormindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba serindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba serindo. Per comer senza medio de sardinas. Una bella per comer senza medio de sardinas. El caballo
caballo testigo quitando las espinas. El caballo testigo quitando las espinas. Ahora por las calles, se las cámaras, luego de tu lado. Hasta aquí chega o domingo, non vos olvidedes, se queredes que vayamos a gravar o vosso evento ou a vosa verbena, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Non vos esquezades, a Festa do Muiño en Meaño, impresionante. Organiza Concello de Meaño.